competencias do Concello. Parte resolutiva, primeiro punto. Aprobación do borrador da acta da sesión extraordinaria realizada o 31 de outubro de 2025. Unha intervención, votos a favor. Na Comisión Informativa de Economía e Facenda. Punto 2. Proposta de alcaldía relativa á aprobación da modificación do convenio de colaboración entre a entidade pública empresarial Augas de Galicia, a Deputación Provincial da Coruña e os concellos de Cee e Corcubión para a execución da actuación do saneamento nova estación depuradora de augas residuais de Cee e Corcubión, cofinanciada pola Unión Europea a través do Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional no marco do programa Galicia FEDER 2021-2025. Vale, conforme xa se explicou na comisión correspondiente, este convenio xa se aprobou no mes de agosto, traémoslo de novo porque hai unha modificación. 13 millóns de euros, que é o orzamento aproximado do custe da nova depuradora, que o Concello de Cee ten que aportar 1.030.724 euros. No mes de agosto os pagos eran de o 2027 hasta o 2032 na cuantía de 171.787,49, e agora, ca modificación, empezaríamos a pagar, en agosto eran de 2026 a 2031 e agora serían de o 2027 ao 2032 na mesma cuantía. Alguna intervención? Votos a favor. Da Comisión Informativa de Presidencia, punto 3. Proposta de alcaldía relativa á aprobación inicial da Ordenanza Municipal Reguladora de Expedición de Tarxetas de Estacionamento para persoas con mobilidade reducida do Concello de Cee. Xa se tratou unha comisión correspondente, non sei se queren facer alguna intervención con respecto á ordenanza. Sometemos a votación, votos a favor, abstencións. Punto 4. Proposta de alcaldía relativa á aprobación do convenio interadministrativo de encomenda da xestión para a selección de persoal de arquitectos, arquitectos técnicos, arquitectas técnicas, interinas, a Deputación Provincial da Coruña. Bueno, nós tamén xa se explicou na comisión correspondente en un convenio ca Diputación da Coruña para a selección do persoal funcionario tanto de arquitecto como de arquitecto técnico interino, poñendo a disponibilidade da lista da garda elaborada pola propia Deputación da Coruña. Teria que ser a xornada completa o canto menos 3 días a semana, gas que mediante acordo de 2 concellos limítrofes ou dentro da mesma comarca garantan consultamente a cobertura da xornada completa. Ademais, para que poidan cubrir as baixas por incapacidade temporal con persoal desta listaxe, a duración estimada da baixa será de cando menos un mes. O Concello asumirá como persoal propio a persoa resultante da listaxe elaborada por esta Diputación por orden de apelación. Eso non impide que o Concello, se estime conveniente, podan desenvolver en calquera momento os seus propios procesos. Desta maneira, teríamos cubierto a situación de interinidade tanto da arquitecta como do arquitecto técnico. Unha intervención neste punto? Non, era dúdas que o Concello, en caso de que fose necesario, podía. Vale. Entón, sometemos a votación. Votos a favor? Abstencións? Da Comisión Informativa de Medio Rural, Obras Públicas e Deportes. Punto 5. Proposta de alcaldía relativa ao acordo de disponibilidade dos terreos afectados para a cesión e incorporación ao dominio público marítimo terrestre necesarios para a execución da obra de recuperación do tránsito peatonil de borde entre Corcubión e Cee. Vale, este é en relación ao proxecto da Unión do Paseo de Corcubión Cee, un orzamento que supera os 900.000 euros da obra, que para a súa licitación é necesario poñer a disposición de costa os terreos, e poñemos a disposición de costa os terreos. O compromiso municipal, con haber finalizadas as obras, o Concello ten que facerse cargo do mantemento da nosa parte, claro, e o recoñecemento expreso de conformidade co artículo 111.3 da Lei de Costas, que a obra está exenta de tasas para a expedición de licencias exigibles con arreglo á legislación urbanística. Alguna intervención? Sometemos a votación. Votos a favor?
Parte non resolutiva, punto 6, dar conta das resolucións da alcaldía, da número 814 a 935. Punto 7, mocións de urxencia. Último punto, vamos a preguntas. Sí, bueno, estamos haciendo que usted sea muy consciente que levamos 3 o 4 veces que están rayando coches en horarios de 9:30 a 12 da mañana, vecinos de Corcollón, vecinos de Fisterra, vecinos de C, que nos trasladan isto que escándalo de C, porque ven con medo polo problema de ser rayazos que lle meten. É verdade que isto é un simulación local, pero tamén é verdade que o Partido Popular decimos que intente buscar unha solución. Non vai estar usted mirando os coches, cámaras, non sei, o mercado municipal eu creo que merece unha cámara diante, unha abono desas que alargas atrás, porque ademais tamén lle ven ben para proteger nas instalacións municipales. Entonces, cales son as soluciones que nos chaman, que sabemos eso que me imagino que vostede é consciente deste tema, non? Sí, tive unha reunión xa co tenente da Garda Civil con relación a este asunto. Cando fon con relación aos anteriores, Bilbao, unha persoa que había feito os rayazos, e con relación a estes últimos, xa tiña, eran coñecedores da persoa que había. Entón, por parte da Garda Civil, sempre se están realizando as averiguacións correspondentes e que van pondo o canto. Sí, o que é curioso que non lle ven nada, iso que máis nos chama a atención, porque, bueno, alguén debe de ver por eles ao final chegar a saber quenes son. O outro día, unha persona me tocou ahora medio móvil queixado, se vai, mira, A Garda Civil xa sabe. Pero, bueno, intente o das cámaras, que en moitos concellos deso, eso non é caro, e a inversión que fixo no mercado municipal, eu creo que un pouco máis lle costará meter un adobo, porque además é esa zona que está afectando tamén a zona do Banco Santander. Pero, bueno, se é consciente a toma medidas, eso nos mira ben, porque a xente viña tranquila a cea, a comprar, que non teña medo que lle rayen o coche, porque non hai peor cousa que se expanda esa noticia. Eu creo que non, pola terceira ou cuarta vez. Se usted é consciente, que se me consta, pois, dedique as energías posibles para todo eso, para que cea sea un sitio seguro, tranquilo, e que a xente non veña con medo. Tamén nos comentaba a xente que a traballadora do Centro Social estuvo de baixa. Nos gustaría saber se durante ese período houve alguén suplindo a persoa que estuvo de baixa. Digo que está ya. Pero no tempo que estuvo de baixa, porque nos trasladan que, bueno, que non houve quen atender aos maiores, que incluso no caso estuven que pechar eles, apagar as luces, eso que nos traslada a xente do... Pois os maiores saben que teñen que estar ben atendidos, cando o personal de baixa que dá o servicio, claro. Perdón, porque non había unha persoa na cafetería, pero abrimos e pechábamos nos, que eles marchan e deixan a luz apagada, sí, pero non vamos a pechar sempre. Eso somos nos os do ayuntamiento que vamos a pechar, non son eles, Bueno, que en ocasións que tuveron que pechar eles, apagar as luces... No, vamos nós todos os días, que pasa? Que eu teño chegado ali a 7 da tarde e non estaba xogando. Pois o mellor vas un pouco máis tarde para non nos boto, o sea, en teoría estaba hasta 7, a mí non me importa ir a pechar a 7:30, 8, vale, pero é que pechamos, non sei, pero vale. Sí, nada, Nós trasladamos o que nos di a xente, que tome nota e, bueno, que corrija sobre todo nesta xente, que se xente un pouco tamén ton dir non sei do que. Moitas gracias. Romero? Ben, no ano 2024 este Concello gastou nos almacenes de materiais de construcción que hai no propio CE, pois casi 38.000 euros, e nós chamamos a atención o reparto que houve das cantidades, é dicir, o que se viña facendo sempre foi repartir máis menos equitativamente o gasto en todos os establecementos, non? E chamamos a atención que, bueno, desos casi 38.000, 26.000 foron parar a un local, a un establecemento, que significa o 70%, a outro foi uns 9.000, que significa o 23%, a outro 2.600, que é máis ou menos un 7%,
e o restante, o que menos, pois 280 euros, que é, pois ainda non 1%. Entonces, chamamos a atención iso, que queremos saber se houve alguna razón, porque eu, parte desas cifras, que fixen foi mirar as facturas de todos os establecementos, e non me chamou a atención que houvese algo especial nese que se gastou máis e algo que non poideran ter, que non poideran suministrar os que non tiñan ese gasto. Entonces a pregunta é por que houve esta discriminación hacia uns, positiva para uns e negativa para outros, claro. Bueno, non houve ningún tipo de discriminación, o material moitas veces incluso é recollido polos propios traballadores en función das necesidades que se fan no día a día. Vale, é certo que neste ano se adoptou algún tipo de medida para que fose máis ese reparto tin algún tipo de indicacións con relación a iso. Pero outras veces, cando polo que me comentaron, porque sí preguntei por que razón había sucedido eso, me dixeron que moitas veces é porque hai determinados establecementos ou negocios, está aquí o Conselleiro de Obras, que podo dicir, que teñen máis disponibilidade no material e que os suministran de forma máis inmediata, mentras que outros non teñen ese tipo de suministro. Eso... Bueno, eu creo que, repito, se novas indicacións pertinentes de que o reparto sea equitativo para este ano 2025, pues creo que é o correcto, e eu preocupei-me de falar con eles, bueno, algún sorprendíase de que non se lle comprara, porque hai cousas que teñen a disposición calquera deles, non? Tamén me dixo que non mellorara moito a situación de 24-25. En calquer caso, repito que creemos necesario, creemos xusto que se reparta o gasto. Por suposto, estamos falando de material de construcción, pero podemos eso extrapolarlo a calquer outro gasto que sea posible, evidentemente, gastar, facelo en C, pois que se reparta equitativamente mentras entre, os establecementos que se les poida comprar, non? Esperemos que se fose só o ano 24 e que no 25 e posteriores pois se repartan en condicións. Estes días de atrás, estas semanas de atrás, houve un hosteleiro daqui do Concello, bueno, que ten establecementos de hosteleiro no Concello, que fixo unha serie de comentarios nas redes sociais, máis concretamente en Facebook. Foron unhas redes, bueno, dentro da educación, queremos, pois, daba a súa opinión sobre o programa de inverno, de Nadal, e, bueno, non deixa de ser unha opinión, evidentemente, coa que podemos coincidir, non podemos coincidir, o sea, cada un, pois, terá o seu criterio. Pero si nos chamou a atención que o concelleiro do ramo, non? Que está aquí presente, pois que lle contestase así, tan textual e como vou ler agora. Eu creo que o mellor para todos sería que traspasaras o teu negocio para a viñanza. Bueno, nos, evidentemente, estamos en desacordo con esta contestación, creo que é inadecuada, creo que se debe disculpar, independentemente de que estea de acordo ou non estea de acordo coa crítica que fixo ese hosteleiro, e que vostede que debería de probar a súa actuación e que se debe disculpar públicamente, porque, repito, cando eres un servidor público e tes responsabilidade sobre algo directo, pois creo que hai que ter moito cuidado, sobre todo nas redes sociais, non? Pois os comentarios que se poden facer a nivel particular, se cada un, evidentemente, se queda dentro do seu ámbito, pero nas redes sociais creo que é un momento de empate, nos debería convidamos, por suposto, que se faga esa disculpa pública e que, por suposto, que non se volva a repetir. Bueno, vou traslado ao concelleiro que está aquí presente, porque no equipo de goberno hai libertade de expresión, de opinión, e evidentemente se defenden cada un solos, non fai falta que os defendan ni que teña que justificar nada a alcaldesa dos seus actos, pero as súas verbas ya se extrapola igualmente ao BNG ou algún comentario nas redes sociales con relación a algúns concelleiros e incluso contra a propia alcaldesa e outro tipo de opinións. En todo caso, doulle traslado a Sergio para que conteste se considera que... Bueno, a verdade é que xa tiña ganas de falar despois de 2 anos, sin falar aquí, pero mira. Primeiro, darles gracias a Independientes por C por dedicarme unha publicación nas súas redes sociais, con eses 200 seguidores que... Gracias por vernos. Gracias por transmitirme que nin os veciños de C os queren seguir nas redes sociales con eses 200 seguidores, pero bueno, deixémoslo aí.
Teño tantas cousas que decir, pero mira, levo ben con todo o mundo neste concello e seguirei levándome ben, pero mira, antes de nada, segundo, con isto de quitarle voz a un comentario meu nas redes sociales, nos transmitides que realmente non tedes nada, non tedes nada. Seguir un comentario meu do meu Facebook privado ao vosso Facebook privado, ao Facebook privado deste empresario, realmente nos transmitides unha confianza, un gracias por decirnos que non tedes nada en contra nosa, porque realmente eu preguntei, que gracias a Dios teño conhecidos de confianza, preguntei e dixeron que non vieron ningún mal neste comentario. Pero bueno, mira, e terceiro, vou resumir, hai borracia, hai desgracia, vale. Teño moitas gracias para vos tamén, es que sois especiales tamén, pero vaya, vou ser moi breve. E terceiro, a día de hoxe levo ben con este empresario, non teño ningún problema, sou cliente de todos os domingos, teño a miña concejal no lado que sou cliente, cousa que a Independientes por ser mellor non é clienta, e máis de outros tipos de locales, pero mira, non teño nada en contra del, solamente me saliu así esporádicamente, sin pensarlo tampouco, pídele perdón se teño que pedirle que lle pareciu mal, pídele perdón desde aquí, non teño ningún problema, pero cansadez de decir este concello non vale para nada, o equipo de goberno non fai nada por mellorar este concello non fai nada, vale. E se este concello do lado tanto fai, tantas cousas fai, pois mira, só lle dixen un comentario constructivo, non fui a maldad tampouco, realmente, de verdade, que me coñeza sabe que non fui a maldad. Podría decir mil cousas, pero mira, vou non resumir todo así, realmente que me coñece sabe que non fui a maldad, e con ese empresario me levo ben a día de hoxe, e seguirei levándome ben, gracias a Dios, pero non fui a maldad. E non sigo expresando máis porque o mellor me topa, pero nada máis, non teño máis que decir. Si Iglesia seguro que me quero decir algo. Hombre, claro, dedicaste unha sesión na radio, dedicaste unha publicación nas redes sociales, está ben, bueno, si ese en este mes foi o vosso problema máis grande que hubo neste concello, un comentario concejal, se ese foi o problema máis grande que hubo neste concello, pois gracias por decirnos que estamos facendo un traballo moi ben, e gracias por animarnos a seguir así. Nada máis. Mira, Sergio, eu vou che dicir pouca cousa. Primeiro, eres representante público, representas ao povo de Cee, estás no goberno. Despois vou che dicir que gracias por seguirme e que moitas gracias aos nosos 200 seguidores por ver esa publicación. E despois dicirche que, porque acabas de decir agora que estas túas verbas te manifestas, eu non teño nada máis que decirte. Entón, continúa así, se que consideras que fixeches ben, eu considero que non, tendrín que pedir despois que consideramos que non. Eu creo que acabas de manifestar porque acabas de decir. Entón xa está, non teño nada máis que decir. E bueno, era a pregunta de Sergio, deixo para... Sí, nada, bueno, eu, para empezar, alégrame que pidas perdón, porque eu... Si parece mal, que... Non é cuestión que pareces mal, non que sea moi cuestión de é que... vamos a tratar de decir, perdón, porque... Si, o problema é que consulta al fin. Non é cuestión de fineza, ese non é eso. Pero quero dicir que me parece que cando tes unha responsabilidade, que como é o teu caso, e nese ámbito de responsabilidade, que tamén é a hostelería, pois facer ese tipo de comentario, pois que creemos que non é adecuado. Vale? Valoramos que pidas perdón, evidentemente, pero non entro en se a ele pareceu mal ou non. Simplemente creo que convidar a un hosteleiro, cando quere o responsable, tanto a concejalía, de ese ramo, convidar a que vai a outro concello, pois non é adecuado, porque está aquí deixando impostos, está creando impostos de traballo. Entonces, evidentemente, es o dereito de discrepar co que é, eu tamén podo discrepar, son outras cousas, non ten a ver, e incluso, tes o dereito a defenderte, pero creo que defenderte así, pois, vai do noso punto de vista, é inadecuado, por eso te decimos, e tamén teño que decir que valoro que pidas perdón, personalmente, que quedaría moito mellor pedindo perdón e deixando o resto, porque o resto foron palabras valeiras, por ese punto de vista, que non serven para nada, pero repito, eu creo que pidas perdón. Sigo. Podo contestar? Bueno, evidentemente, claro. E que realmente non o entendestes ben, foi unha crítica constructiva, porque realmente vistes o que puxo que Independientes publicou unha foto, pero non publicaba nesa foto o que puxo ese hosteleiro, que foi unha falta de respeto ao traballo do equipo de goberno que hai detrás, un traballo impresionante que se ve a día a día,
e poñía, realmente as palabras eran o Concello de Cee xa pode ir contratando autobuses para ir ao Concello de Mianzo, tirándose pedras aí mismo, porque o que debería facer é valorar o traballo que se fai, que está nun sitio, nun local moi ben situado, que todo lle cae na porta, así se pode dicir. Realmente, todos os días do ano que está machacando personalmente, podo dicir, non vou dicir que non, con que non facemos nada, que todo se leva para o pabellón, que todas as festas se fan en Hacienda, bueno, pues eu comparto a súa opinión, realmente a comparto. Pero un machaque constante que derivou nesa miña contestación, como unha falta de respeto que o traballo que hai detrás, en como non facemos nada, e ese concello veciño tan bué, tan tofai e tan tal, pero foi unha crítica constructiva, pois mira, se tan mal che vai aquí, pois por que non levas o teu local para ali, o mellor che vai mellor, é que non foi con maldad ninguna, foi como de tú a tú, non foi nin como concelleiro, nin como responsable político, foi un tú a tú. Agora, vos queredes sacar partido político, pois partida política por aí, pois tirado por aí, a la voz. Eu preguntei realmente na calle, non hai maldad detrás disso. Non, Eu non falei que houbera maldade, simplemente inadecuado, nada máis. E non vexo o sentido constructivo por ningún lado, realmente. E a súa crítica, pois, é unha crítica máis acertada, menos acertada, cada un ten a súa opinión, como hai críticas a todos e a todas e a todos nós, non? E nada máis, por a miña parte, nada máis nese aspecto. Fixemos nos últimos plenos, nos varios plenos atrás, varias solicitudes para a parroquia de Brens, a Barandilla, naquela banda. Está preparándose, están pintando borreiros, non? Sí, como xa falamos dela. Xa temos, están pintando no almacén, nos días de choiva se vai a colocar próximamente, pero eso. Ok, tamén pedimos que se colocase as sinais de vías estreitas para que non sucedese un episodio como aquel da ambulancia, que tiveron que trasladar a persoa a man, entre varias persoas se levar a ambulancia, porque a ambulancia se atascou, e tamén pedimos o sinal de cedo ou de stop, non sei se é cedo ou stop, ali onde o cementerio, e por ahora non están, non sei se van a tardar ou non, basicamente pois iso, porque nos preocupa que poda, a ambulancia, evidentemente, que poda causar unha desgracia, por non poder atender a unha persoa en condicións, e o que xa que poda, evidentemente, causar un accidente a falla dela. Sí, despois dúas cousas máis. Unha é en Ruibo, na estrada que vai a Ruibo, na estrada principal que vai a Ruibo, dende a Cordero a Elires, estas choivas das últimas semanas arrastraron un montón de barro en varios puntos, concretamente en dous, por menos os que máis peligrosos son, e conviría ir a retiralo porque son peligrosos. Os coches apartan dela e pode estar na curva, pode haber un accidente e demais. E outros dous sitios onde actuar tamén é nunha pequena estrada que hai tamén desde a Lagoa, no interior da Lagoa a esa estrada que vai para Lires, que vai por medio do monte, que está casi intransitable, non porque teña moitos baches, que algún ten, pero non é ese problema, sino porque o temporal caeu moitas ramas, hai incluso ramas que xa invaden a estrada, sería tanto esa como a outra que vai a Ruibo, de Lires, ou de Ruibo a Lires, tamén por medio do monte, sería botar un vistazo as dúas e por menos limpiar de maleza o máis grave, o máis graúdo, digamos así, para que non pase nada grave. E logo, pois, comentan varios traballadores do Concello que agora dende fai un tempo, máis completamente dende que está vostede, que estando de baixa médica non se abonan as axudas sociais que están por convenio, pois como axudas a oftalmoloxía, axudas a dentistas, etc. Entón, queríamos saber por que se fai, se se vai a cambiar ese criterio ou se vai a seguir con Eso dolle tratado a interventora que explica cal é o motivo que non cuestión técnica. Como sabedes, a praza de técnico de xestión de persoal é abacando a temporada, en algún momento estuvo coberta
o persoal que nese momento ocupou a praza comentounos que non era regular modificar as bases de cotización cando se estaba de baixa, e que a Diputación lle había comentado que podía dar lugar a problemas e a multas para o Concello. Se consultou na Diputación e nos comentaron que, se ben é certo que o traballador polo convenio ten dereito a elas, non debería percibir esas cantidades mentre estuvera de baixa. O que se fixo foi desde a partir dese momento, síguese tramitando exactamente igual, aprobándose mensualmente as axudas sociais que regula o convenio, e no momento en que están de alta, pois é cando se incorporan a primeira nómina que se abonan. Creo que en todos os casos que eu coñezo, non me comentou ninguén que non se llevara abonado no primeiro momento en que se incorporou o suposto de traballo. Ben, despois da explicación técnica pola miña parte nada máis. Nada, os nos comentarse que, bueno, ahora sacaron as polas un miércoles, pero chegou o novo polígono, non sei se tiveron a ben acercarse por aí, que está totalmente inundado a finca municipal, están as beiraduras totalmente inundadas, están aí para ver. Bueno, non será nesta ocasión culpa do drenaxe que o informe da técnica municipal di que sacou o empresario que ten a súa nave inundada, porque está claro que se o Concello non mira polos seus propios intereses, pouco vai a poder mirar polos vecinos. Este empresario en concreto leva 1 ano e medio esperando por unha licencia con todos os permisos presentados. Entón, hai unha cascada que ven do monte, que vaise por ali como un torrente, está moi ben falar, decir que veñen supermercados, que veñen empresas, evidentemente para que veñan o polígono tive que vir a cesto como unha casa, e cando a faz non está amoblado do primeiro día, vostede fai moi ben, fai a política como considera, é lícito totalmente, faltaría máis, non se pode decir, vai a vir o supermercado, vai a vir non sei o supermercado, evidentemente sabemos todos que non tampouco esteve, o supermercado como líder fai un estudio de mercado, se lle interesa ben, se non ben, vostede o que ten que facer como alcaldesa pois é facilitar depois que se asente aquí o máis rápido posible e agilizar o tema administrativo, que a ver se non lle pasa como a este empresario que leva 1 ano e medio espernos. Eso por unha parte. E por outra parte, na rúa Lavadoiro, que agora está aberta, constame que lle foron a pedir a vostede un punto de luz, sabe ben que desde a Toscana ata a Calzada non hai absolutamente nada de luz, ali hai unha casa, parece ser que vostede a un vecino en concreto, sei que non era máis, pero un vecino en concreto que falou con vostede díxolle que non había presuposto. Bueno, está ali para ver, vostede sabe como está, eu non digo que non se pode apoiar toda a rúa, non digo que ao mellor ahora mismo non se pode, ou non é prioritario máis ben para o seu goberno, pero que si está claro que hai algo que poñerlle, porque aqueles viven en penumbra, antes aquelo estaba pechado, pero ahora aquelo está aberto e necesitan algo. Entón, porque eso é un perigo para os que viven ali e para os viandantes. Pois era un robo e teña outro máis. Dende que fixo estas obras máis grandes que fixo por aquí, fai xa varios días, máis de 15 días ou así, que a auga sale completamente marrón. Sei que na rúa onde usted vive tamén, porque xente dali protestou, nesta calle sale completamente marrón, a auga non é que non se pode cociñar con ela, non se pode facer nada con ela, pero vamos así máis de 15 días. Aquí onde vivo eu tamén, a mí agora mesmo está sale un pouquinho mellor, pero non sei se vostede o comprobou, pero bueno, non é o que comprobar, eu vi un vaso de auga que está completamente marrón. Eso non é polas obras que estamos facendo nós, é un problema que da agua, do problema que sempre pasa co tema do embalse. Non é un problema polas obras que estamos facendo aquí, que como faceron as aceras. Pero é que é curioso que justamente coincidiu logo co momento das obras. Pero, claro, pois coincidiría, por curiosidade, pero non ten nada que ver que salga agua turbia co tema das obras que fixeron unhas aceras. Non se cambiou ningún tipo de tubas, nada. Non ten nada que ver con a cousa. Vostede, parece que lle preguntamos para algo de agua, cada darnos unha explicación diferente, non? Pues vamos a ver logo se en algún momento podemos utilizar algo outra vez, porque pagámola, pois estaría ben, polo menos vamos poñerse en contacto con Aguas de Corcubión. Se nos puxen en contacto con Aguas de Corcubión, se lle traslado do problema. Pois eso sería o que o mellor que podía repostar para que os vecinos o sepamos e nós como oposición tamén. Porque se non, pero se non... O mismo problema que desde sempre, desde fai un montón de anos, señora Iglesias. Pois a verdade é que ocurre con moita frecuencia. Sí. Bueno, en ocasións había un compañeiro que sabe bastante máis que a min de eso con ese tema,
consideramos que hai outro problema, pero bueno, se vostede di que é polo embalse, pois nada. Hasta a próxima. Por a nosa parte, por independente, non máis. Levanta esa sesión. Dicho los argumentos, ¿cómo vos? ¿Qué quieres de ver?